A Asociación Boirense de Empresarios foi unha das entidades participantes na fase previa ao lanzamento da plataforma Comercio Conectado. Fai uns meses, a finais do ano 23, cando a plataforma ainda non estaba lanzada e non estaba operativa, o que se fixo foi un grupo de traballo no que estábamos nos, a Asociación de Boiro, onde por un lado probamos as funcionalidades e por outro lado o que fixemos é detectar deficiencias ou melloras e se fixeron propostas que ahora están recollidas dentro da propia plataforma que se lanzou pois, o pasado viernes. Trátase dunha innovadora iniciativa impulsada pola Secretaría de Estado de Comercio que pretende servir como punto de encontro ao comercio minorista. Vai dirixida ao comercio minorista de toda España para que teñen un punto de encontro onde pois, atopar dende cursos de formación, teñen un buscador de axudas, teñen diferentes funcionalidades que o Goberno de España entende que poden axudar a mellorar a súa competitividade e, sobre todo, a transformación digital tan necesaria neste tipo de negocios. Ademais de ofrecer servizos de formación para impulsar a digitalización das PEMES e mellorar a súa competitividade, o proxecto permitiu a creación do catálogo de asociacións, ao que poden acudir todos os comercios interesados para asociarse ou buscar servizos especializados. Hai un apartado de asociacións, que por eso estamos nos nela, onde se poden os comercios buscar cantas asociacións hai en España, cales son a da súa demarcación, que servicios prestan, e tamén teñen outra funcionalidade moi interesante que é a posibilidade de conectarse cas diferentes administracións públicas que están aí representadas, poder transmitirlle as súas inquedanzas e tamén a posibilidade de crear foros participativos temáticos por zonas onde estar conectados os diferentes comercios desas zonas, non? Buscan así crear unha rede a nivel nacional que aglutine a todas as entidades, administracións e particulares vinculados co comercio.